O EFM Concello de Boiro supera o Sardoma B e segue a estela do Orzán e as Celtas B. Agora, as boirenses pensan xa nos cuartos da Copa do Sar, onde se medirán o Negreira. Fin de semana de máis 3 para a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que encadea xa 2 vitorias seguidas e non perde o ritmo do Orzán e das Celtas B. Só lle valía vitorias boirenses e saltaron con ese obxectivo fixado o verde de Vista Alegre. Saíron ao campo e fixeronse co control do xogo e co esférico, combinando para comezar a chegarse á área visitante. O filial do Sardoma apenas xerou perigo, mentres que o ataque local estaba protagonizado por Antía González, que no minuto 13 puxo por diante as súas para poñer o obxectivo un pouco máis a man. As boirenses non levantaron o pé ao acelerador e no 36 Gabriela González duplicou a vantaxe local co 2-0. Na segunda metade, as xogadoras dirixidas por Miguel Ángel Ramos seguiron acaparando o esférico para durmir o encontro. Sen embargo, as viquesas non lle puxeron tan doado, pero tampouco xeraron moito perigo nos arredores da meta do Boiro. Nova vitoria do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que segue terceira a 2 puntos do segundo, as Celtas B, e das líderes, o Orzán. Só faltan 3 xornadas para rematar a Liga, polo que as boirenses teñen que sumar pleno de vitorias para seguir soñando co primeiro posto da primeira división femenina Arzúa Ulloa. Agora as do Barbanza teñen un parón na Liga que regresa o 27 de abril. Sen embargo, seguirán competindo xa que este xoves visitan o Negreira nos cuartos de final da Copa do Sar. Os dous equipos veránse as caras para facerse cun oco nas semifinais o xoves ás 12 da mañá no Capelo.